lugares con máis actividade a primeira hora da mañá en todo o porto pesqueiro que se ofrece é, sen dúbida, a Praza de Abastos, que aínda non teñen os seus menús decididos, pois agarden un chisquiño, que imos de compras. Sargo grande, paneca, pescadilla, besugo, lubina. Temos de todo. Vamos servidos. Difícil elección, dende logo, con tanta variedade de peixe, verdade? O importante é que sexa de calidade. Eses son dos que, como a min lles custa un pouquiño diferenciala, esta etiqueta converterase na súa mellor aliada. A xente fíjase moito neso. Miran a etiqueta toda, a especie, a lonxe da que ven, miran todo. Sabe que calidade, que peixe de aquí, da zona de aquí, realmente aos clientes gustañe ver a que pesca de rías e a calidade de aquí. A Praza de Cambados o peixe chega casi vivo. Chega vivo. E de feito, a mañán estuve limpiando os pulpos e estaban vivos. A xente que pasaba flipaba, porque estaba limpiando e estaba se movendo. E a lura tamén. A lura daslle e nesta viviña. Mira, claro, veselle fresca. E o peixe da mañán, o xurelo, a sardiña. Isto chega sin morrer. As praceiras percorren cada día as lanxas na procura do mellor peixe para traelo ata aquí, a das prazas. Fano agardando a que os barcos cheguen a porto. Todos os días andamos a buscalo a todos os sitios, vamos a Porto Novo, vamos a Vigo, compramos aquí no Grove. Porque como daqui non hai outro. Non. Hai que ser sincero, tal como daqui non hai. De feito, o turista cando ven aquí, queda sorprendido. E digo sempre, pero ustedes, os mercados que teñen por aí adiante, marchan tan sorprendidos. E sempre me din, es que aquí el pescado habla. Están mirando para ti, é certo. E iso notase nun sabor sen competencia. Queda o sabor aínda moito tempo. Despois de comela, despois dis, comín ameixas, ou comín mirririchos, ou comín luras, porque o sabor queda en boca. Para min é especial porque é peixe de peixe de ría, son rejateiras que sei preguntarlle, dinme, orientanme. E máis, tanto é que non quero nin que mo limpen, que me encanta limpar o peixe. Fíjate hasta que punto son boa compradora. Pois non sei eu se lle darei collido o xeito nin o gusto a isto de limpalo, pero dende logo a disfrutar del sí que xa lle teño o truco pillado.